Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Rubén Pintos é un dos magníficos escritores que forman parte deste noso grupo cultural Nós, a xente do redor, que sempre aporta a súa enorme sensibilidade nos traballos que nos regala nas publicacións da nosa revista. Hoxe tentarei poñer voz aos dous primeiros parágrafos da impresionante carta que regálanos no número 14 para que coa revista nas vosas mans sigades hasta o final. Titúlase Cartas desde Galiza. Como a un pai che falo, Nieves. Esta vez fíxeno a mantenta. En primeiro lugar, despois de tanto tempo, tanto ten, ti que tan sobrado vas del, digo de tempo, pois o pasado día 20 dos correntes cumprías 92. É a ti que vais chegar. Ti xa non compres, xa non contas. En segundo lugar, porque non me apetecía, e non porque non me apetecera escribirche, pois era a miña intención, senón porque a vida volveume a bater coa súa fatídica faciana. Alguén a quen ti coñeces reuniuse contigo e mamá aló no allén na eternidade. Como a ti, como a vos, o que máis a distinguía era a abnegación, esa calidade que eu definiría como a máis absoluta altruísta de todas. Sacrificar todo canto un é por os demais. Renunciar a todo benestar propio a prol do benestar dos teus. Sacrificar a delicia pola delicia de quen che importa. Dar sen recibir, sen nada esperar a cambio. Amar incondicionalmente. E todo sen ruido. Sen un mal xesto, sen unha queixa, con agarimo, con tesón, cun sorriso se fai falla. Iso era todo canto era Nieves, a verba que mellor a definía, a abnegación, a que mellor a retrataba, a entrega en corpo e alma polos seus. Virtude, papá que contigo e mamá compartía. Gracias, Rubén.